Se hai 2 meses Caixa Nova e Caixa Galicia se fusionan e non é unha fusión solvente, mentiu o Banco de España. E isto é moi grave. Nos engañou. Se agora ocurre isto, entón é que minten agora. Porque se é unha entidade solvente que se lle permita continuar cos prazos marcados. Moito se dixo en estes últimos días que o problema era a fusión. Eso é falso e está absolutamente demostrado. Caixa Nova non podería seguir soa, porque, entre outras cousas, tampouco podería acceder aos fondos FROB. Se ora temos dificultade importante para conseguir 2.600 millóns de euros, imaginarvos que por sí sola como poderíamos chegar a conseguir esos 2.000 millóns. A orixen deste gran espolio que se quere facer cos aforros dos galegos e galegas está no decreto. Por certo, decreto ao que o Partido Popular non se opuxo. Decreto ao que o Partido Popular se abstivo, permitindo a aprobación. Polo tanto, la famosa axuda que o presidente da Xunta de Galicia lle pedía a Papá Rajoy non se produxo. E diante da falta de axuda se une a falta da incapacidade do goberno hoxe do Partido Popular na Xunta para defender os intereses de Galicia. E emplazo aos outros 2 candidatos á alcaldía de Vigo a que defendan esta cidade, defendan Galicia e defendan os aforros dos galegos e galegas por riba dos seus partidos. Que o fagan porque van a vir dentro de uns meses a pedir precisamente os votos aos vigueses e ás viguesas os que agora non están defendendo.